estamos ca final do torneo de Mus, e o punto final levamos 3 semanas, 24 parellas, 12 parellas, perdón, 24 personas xogaron un torneo por liguilla e fase eliminatoria e ahora mismo se está xogando a final. Esperábamos unhas 6 parellas ou así, ao final hubo casi o doble, bueno, 12 parellas, e moitas parellas que quedaron fora, que non se enteraron porque non hubo moita promoción, e para o ano xa están apuntándose, xa queren un torneo de verán, e bueno, vamos a organizarlo. Sí, é un éxito porque eso, e aparte un pouco de entusiasmo, xente que leva tempo sen xogar, que se reencontra. Foi un pouco rememorar un torneo mítico que había no Nadal, que era do Rosa, onde se apuntaban 40 parellas, e queríamos retomar eso, e a xente tiña ganas de xogar a Mus, entonces organizamos. Levamos anos intentando montar, buscar un sitio, un bar que tivese ese encanto para poder xogar as cartas e tal, non atopamos, e este ano pues, decidimos polo Liceo, falamos con Óscar, ca directiva, e todo foron facilidades, e todo decidimos facelo aquí. No Liceo xogamos na cafetería, que normalmente non se pode xogar, pero como no torneo podemos xogar algúns días e iso permitiu-nos dar visibilidade ao torneo para que xente que nos enterara dirá que se xogaba, e despois aquí na sala de xogo que é bastante espectacular. Hai que darlle moitas grazas ao Liceo porque tamén nos deu moitas facilidades para poder xogar, polo menos os socios, que os que non eran socios podían xogar con un socio do Liceo no campeonato. Sí, non limitar só a socios. Cada parella ten que ter unha parella ten que ser socios, pero outro non necesariamente, entón eso abre o campo das posibilidades muitísimo. Pois os premios, os vencedores gañaran un trofeo, que este ano, bueno, tal, unha cena no Mesturas por valor de 70 €. E os segundos, para consolarse, pois unhas botellas de vino.